O entorno do IES Vilalonga foi un prazamento elixido para celebrar unha manifestación na que pais e alumnos do centro solicitan solucións para os estudantes de bacharelato e tamén para aqueles aos que non lles corresponde ese centro que están a sufrir problemas co transporte escolar e que previsiblemente empeorarán de cara ao curso que ven. E logo tamén foron os propios delegados de alumnos os que nos trasladaron tamén as queixas. Ao principio foi un caos, un verdadeiro caos, nenos de quedar en paradas, non están todas as rutas comprometidas, hai unha ruta que está bailando e que moito nos tememos que a queren quitar para o ano, entonces isto tamén é un aviso a navegantes. Xa non estamos de acordo co que é agora, non vamos a permitir que se recorte nada máis. E máis, o único que hai que recortar é o prezo do billete. Os responsables do AMPA expuxeron as medidas que solicitan, entre as que destacan a rebaixa do prezo do bus, a posibilidade de sacar un bono mensual ou un desconto para familias numerosas, entre outras. Está o tema do bono escolar, que antes se sacaba mensualmente, os pais sacaban aquí durante un mes e tiñan, desta maneira, teñen que ir os críos co cambio xusto por as mañán, porque senón os amenazan de que non poden entrar no autobús, se entran con 5 euros ou con 10 euros, entonces simplemente dicimos cousas que son de sentido común, non é nada que sea desorbitado, non? Eles, o que dicía Sandra, eles en principio tener razón, pero quedaron uns de falar con outros e tal, e levamos 2 meses sin... De pasar de pagar €1 viaxe a €1,40, que por certo no primeiro trimestre estuveron cobrando €1,45, cobrando mal eses nenos e esas nenas, non hai bonos, non hai axudas para familias numerosas que as temos e temos protestas de que evidentemente é un cargo moi grande para unha familia e estamos falando dos estudios dos nosos fillos e das nosas fillas, que creemos que xa debería ser gratuito, pero polo menos que o deixen €1, que non nos suban a un 40. Motivos que, segundo os pais e alumnos deste Instituto San Xenxino, motivan manifestacións como as desta mañá, coas que esperan conseguir corrixir esta situación que denominan inxusta.